Eles non o saben, pero acaban de vivir toda unha aventura. En menos de 24 horas, estes dous renos que custodian a casiña de Papá Noel fronte ao Concello de Cambados desapareceron e volveron a aparecer. Na madrugada do sábado, alguén forzou a súa morada e o roubou. O domingo pola mañán, cando cheguei aquí e abrí a casita, xa me din conta na máis chegar que estaba unha ventana pois forzada e ao abrir a casa pois non estaban os renos que gardo todos os días dentro. Xa a momento xa me dixo a policía local que xa eles habían estaban informados porque, bueno, de feito colleran a unha persona aquí, pero non aseguráronse de que non tiña relación con esa sustracción dos renos e tamén, digamos, hubo algunha testemunha máis. O tenente de alcalde Cambadés encárgase persoalmente de abrir e pechar a casa de Papá Noel cada día. Hoxe, despois do susto, celebra que os dous renos volvesen ao lugar do que nunca deberon marchar. Esta madrugada pois apareceron os renos de volta, xa deixáronos outra vez aí ao lado da casita, onde están un pouco maltreitos, algo mal feridos, pero bueno, están enteiros, están en pé. O concelleiro entende que todo se tratou dunha falcatruada, sei que a noite do sábado foi de moita xoutra en Cambados e que os ladróns que roubaron as figuras o día seguinte acabaron arrepentíndose. Había moita xente. A ver, eso non é excusa, pero sí que foi froito un pouco de probablemente dos excesos, digamos, de algunha pandilla pois nova, probablemente co consumo de alcohol e demais. Estes feitos levan o goberno local a repensar a súa idea inicial de manter a casiña aberta ao público o resto do ano. A nosa idea era, unha vez rematadas as festas do Nadal, levara para o Parque de Torrao. E, bueno, non sei, temos que meditar esa opción porque se imos ter no parque, pero tamén vai estar sometida pois a diferentes, digamos, ataques, non? Entre aspas, pois teremos que, bueno, que meditar moi ben se utilizamos solamente para o Nadal ou se vamos a deixar todo o ano ali nun espazo aberto. Tino Cordal aproveita para facer un chamamento ao civismo. Ademais dos renos, nas últimas semanas tamén roubaron bolas e estrelas das árbores que decoran as rúas da vila e tamén plantas de Pascua de varios textos.